A Xunta de Goberno local tratou hoxe un total de 25 asuntos achegados polas diferentes concellerías e servizos municipais. Entre eles, a adxudicación do servizo de centro de día para persoas maiores dependentes e que seguirá sendo prestado por Aixiña. O importe anual é de 176.400 euros IVA incluído. Este servizo conta cun total de 25 prazas para persoas maiores dependentes. No apartado da asesoría xurídica aprobouse unha instrucción do Concello de Ourense relativa aos contratos menores, logo da entrada en vigor da Lei de Contratos do Sector Público. Estas instruccións, elaboradas conxuntamente entre a Asesoría Xurídica, Intervención Municipal e Oficialía Maior, establécense nelas as pautas que deben resir a tramitación dos contratos menores no Concello de Ourense, así como o alcance, límites e requisitos do que é a contratación menor. Repito que é un aspecto importante na medida en que o que pretendemos é homoxenizar os criterios para todas as xefaturas e dependencias deste Concello. Por outra banda, as competencias da área de Recursos Humanos e Comercio serán asumidas temporalmente pola Alcaldía e Ana Fernández Morenza, respectivamente, por mor da baixa da concelleira titular Flora Moure. No tocante á Concellería de Educación, aprobáronse as bases para o 6º concurso de deseño de cartéis da Mostra de Teatro de Secundaria, dotado con 100 euros. A marxe da orde do día, a Concellería de Asuntos Sociais presentou a memoria técnica do Programa de Envellecemento Activo do ano 2017. Nesta última edición quisemos respostar ao reto de chegar ao maior número de beneficiarios e fixémolo cun incremento de máis de 200 prazas respecto a cifras de anos anteriores, o que nos permitiu superar esa barreira das 1000 persoas que se achegaron a este programa. Esta suba tamén foi posible porque apostamos para aumentar un 50% o número de actividades respecto ao ano 16 ata alcanzar un total de 27 propostas distintas. Este programa pretende achegar aos seus beneficiarios hábitos de vida saudables e estimular as súas relacións cos seus veciños e o seu entorno. A memoria do programa municipal pon de manifesto que as actividades para manter un bo estado físico e os cursos de informática foron as que tiveron unha maior demanda e cubriron todas as prazas. A actividade que máis incrementou o seu interese este ano foron precisamente os cursos de Pilates, que tamén completaron o seu aforo. A memoria e os cursos relacionados coa memoria confirman que tamén siguen a ser cursos de interese dentro da nosa poboación cada vez máis e seguen a crecer os intereses polos cursos de estimulación cognitiva que pretenden achegar as ferramentas necesarias para mellorar a memoria e a relación co entorno. Nesta última edición mantense a tendencia de que as mulleres son maioría, xa que o seu número é 4 veces superior ao de homes. Tamén se confirma que aumentaron un 10% os grupos de persoas que se inscriben xuntas para participar en calquera das actividades, o que apunta na liña dunha estimulación das relacións sociais.